Ola a todos, son Carlos Núñez, estamos aquí nas Ermidas, as ermitas, coñecido de moitas maneiras. Isto é unha auténtica maravilla histórica, unha xoia do barroco en Galicia. Estamos con os nosos amigos Luciano e o padre José Antonio, descubrindo esta auténtica maravilla, non só o monumento, senón unha xente extraordinaria que nos acogeron aquí, xente que incluso vive neste lugar, verdad? Que lle dan vida, esta tradición está absolutamente forte. Un lugar de verdade emocionante, digno para descubrir, para vir a visitar. Así que estades todos invitadísimos.